Xa está en servizo a nova pista deportiva do Colexio Noiés Felipe de Castro en Bergondo. Ademais de complementar as instalacións do centro educativo, poderá ser utilizada por outros usuarios fora do horario lectivo. Vai a supoñer pois a creación dunha nova instalación deportiva que van a poder utilizar os alumnos do Colexio Felipe de Castro de Bergondo, pero tamén outra serie de usuarios fora do horario lectivo. O igual que se fai co polideportivo que foi construído nese colexio, que en horario lectivo se usa por parte dos alumnos do mesmo, e fora dese horario pois o están utilizando outras asociacións ou outros clubes, pois o mesmo criterio vais a seguir con esta multipista deportiva que ven de facerse na parte inferior do Colexio Felipe de Castro. Este novo espazo permitirá a práctica de múltiples disciplinas deportivas tanto de día como de noite, posto que dispón de alumeado ao longo de todo o seu perímetro. É unha instalación que vai a permitir practicar fútbol sala, fubito, baloncesto, tenis, pádel e outras moitas modalidades deportivas que cumple todos os requisitos técnicos que exixe unha instalación desas características. Leva tamén 6 focos de iluminación perimetral para que se poida facer uso en horario diurno, pero tamén en horario nocturno cando así se precise. A instalación da pista foi posible grazas a unha axuda de 60.000 euros da Consellería de Educación. O Concello achegou os 40.000 restantes.